luego, nano. Chao. Que nos toca vivir, pero é certo que temos que facelo e é certo que non nos queda outra. Non o facemos por diversión e o facemos porque creemos en isto e creemos que hai que facelo, non? Vamos a ler agora o manifesto. Nós somos un grupo de veciños e veciñas, pero máis alá diso, compartimos con colectivos e cos partidos políticos tamén daqui do Concello de Redondela o noso manifesto e o asinou. Bueno, pues eso, compartímoslo, seguramente algún que quede atrás, compartímoslo con todos os que podemos,
e hubo que no asinou e que non quiso dar o apoio, ¿no? Entonces creo que de recibo é xusto que digamos aquí antes do manifesto cales son os colectivos que en un principio nos apoyaron. Como digo, somos un colectivo de veciños e veciñas, estamos abertos a que nos botéis unha man, porque isto ten que ter continuidade, senón non ten sentido, ¿no? Entonces, nada, vou a ler os colectivos que nos apoyaron, que apoyaron o manifesto, e xa acto seguido leemos o manifesto, ¿vale? O colectivo republicano de Redondela, Arteliso, Siñapaca, Central Unitaria de Traballadoras CUT, BNG, Asamblea Feminista Pasaretas, PSOE, Asociación Lenda, Asociación de Vecinos de Chapela, Obradoiro de Estudios Locais Fernando Monroy, SOX Sanidade, que por certo tamén é convocante da manifestación, CGT, AMPA Ismendiño, perdón, Colexio Iglesia Chapela, Federación de AMPAs de Redondela, Agrupación de Electores de Redondela, AMPA Floriani e eu sou Porriño. Hay que separarse un poquito. Vale, pues nada, pasamos a leer o manifesto y vamos a rematar o acto. Ao rematar o acto hay tres mesas, una mesa allí, otra mesa aquí y otra mesa ahí, para recoller as iniciativas populares legislativas que está promovendo SOS Sanidade, vale, gracias. Manifesto pola defensa e contra o desmantelamento da sanidade pública. Están xurdindo distintas plataformas comarcais e locais ao longo de todo o país. E que isto se é así, é por algo non é casual. Forma parte dunha perfección evidente e responde a unha realidade objetiva que padecemos e ante a cal vémonos afectados e afectadas de maneira fulminante. Xa que non hai cousa máis importante que a saúde. Garantir que podamos ter unha atención digna é unha cuestión vital. O desmantelamento da sanidade pública é, a estas alturas, imposible de non ver. Un desmantelamento que afecta de maneira estructural a toda a organización sanitaria, a primaria, as urxencias, as especialidades, e que explicaremos responde a unha estrategia económica e ideolóxica que venden de longo, en a que nos pararemos máis adiante despois de enumerar algúns dos feitos constatados que como usuarios e usuarias padecemos nas nosas carnes. Os feitos son os seguintes. Empezando polo principio, na atención primaria, a media de agarda para unha consulta presencial no Centro de Saúde de Redondela ou de Chapela é de 10 a 16 días. Algo que se repite en todos os centros de saúde de toda Galicia, sendo en algúns deles aínda máis exagerado. Este primeiro dato é a todas luces insoportable. Débese garantir a existencia presencial no máximo de 48 horas e de 24 horas no caso de ser de carácter urxente. As persoas facultativas e profesionais, aqueles e aquelas que aplaudimos durante o confinamento, que traballaron en condicións moi duras, sen medios e arriscando a súa propia saúde, atópanse hoxe tamén desbordadas, desamparadas e desprotexidas. Non se reponen baixas, nin o peor, subilacións, non existen os concursos públicos anuais. Non se dotan os centros de tecnoloxía acorde cos tempos, non se reparan, nin existe mantemento adecuado do existente. En consecuencia, e como anécdota significativa, hai persoas que mercan o seu propio material. No canto de cantidade de pacientes asignados, unha media de 50 pacientes por médico ou médica, tendo que atender a outros que os compañeiros que están de baixa ou con subilacións, vacacións, e non se garante un mínimo de 10 minutos por paciente, algo que podería ser insuficiente. Por non falar das especialidades, das probas, a saturación das mesmas, a listas de agarda, a perversión que deriva descaradamente a privada para adiantar unha intervención
coa meanasta, o consecuencia de que se non te queres operar nestas instalacións, perdes quenda e a túa garda duplícase. Por iso, estáse pedindo dende Sorra Sanidade Pública e nos concordamos o reforzamento do orzamento da atención primaria, xa que logo se falla primaria, falla todo. E o tanto por cento do orzamento destinado a sanidade é o 12%, sendo a petición do colectivo chegar ao 25% gradualmente. E cal é o problema? Dinos os que teñen responsabilidades políticas na materia que o problema é a falta de médicos. E isto é unha media verdade. Quizáis, en realidade, e que moitos destas e destes facultativos e profesionais da saúde deciden outros camiños, as mutuas, a sanidade privada e incluso a fuxida do país e do Estado, onde ao parecer sí que están poñendo de riba da mesa condicións atractivas para eles e para elas. A estrategia oculta. Mas, como dicíamos ao principio, todo responde a unha estrategia. Estrategia económica e ideolóxica. Reducir o público para favorecer o privado. En isto traballan e perseveran os nosos gobernantes. Non nos levamos a engano. Isto non xude de repente. Levan anos niso, aproveitando calquera desgraza como unha oportunidade. Neste caso, a pandemia ou o COVID. E logo din que isto non é unha cuestión política. Hai algo máis ideolóxico e máis político que a estrategia económica? Hai algo máis político e ideolóxico que decidir cara onde van os nosos cartos? A quen beneficiamos con esta ou outra medida? E o decimos claro, para que non haxa malos entendidos. Esta é unha plataforma e unha iniciativa popular de veciños e veciñas fartas e dispostas a defender os nosos dereitos. Agardamos e precisamos da axuda de todas as persoas que veñan a sumar, pero que saiban polo que estamos en contra o que estamos. E nos manifestámonos en Redondela este xoves 22 de setembro de 2022 para decir que non a todo isto, para defender a ardanza dos que nos precederon, para reivindicar unha sanidade pública e de calidade, para parar esta barbarie, guste a quen guste, sexamos os que sexamos, e o faremos este día, e seguiremos facendo mentras a realidade non sexa outra ben distinta. Porque é unha briga moral para nós e debería serlo para todas. Exixamos o goberno que cumpla e garanta o noso dereito a ter unha sanidade pública de calidade universal, accesible e equitativa. E todo porque hai algo máis importante que a saúde. Bueno, ahora vai a compañero de Sor Sanidade Pública, Manolo Moreira, Manolo Moreira nos vai a un pouco animar e a defender o que queremos que fagades, se queredes, claro, que é asignar o ILP de Sor Sanidade. Boa noite a todas e todos. Parabéns a Redondela por estar aquí defendendo a Sanidade Pública. Parabéns de verdade. É necesario, é preciso facelo. E temos que facelo na rúa, non temos moitas máis alternativas. Desde as plataformas que formamos parte de SOS Sanidade Pública, de SOS Sanidade Pública, que é un berro de auxilio da sanidade pública, á cidadanía e tamén ás profesionais e os profesionais, porque a plataforma é unha alianza entre a cidadanía e as profesionais, queremos demostrar que é posible outra sanidade pública. Que é posible outra sanidade pública onde teña cabida unha atención primaria forte. E por iso facemos unha proposta ao Parlamento. E propoñemos unha lei que pida cousas tan tolas como que teñamos profesionais que nos podan atender con tempo, con cita,
acudir diante da súa mesa e sentarnos e poder falar con eles e explicarles o que nos pasa, que non nos fale unha máquina cando chamemos ao centro de saúde para pedir unha cita, que teñamos especialistas aos que podamos acudir sin filtros de teleconsultas nin de outras historias, que as listas de espera para acceder ao hospital sexan tolerables, porque en este momento son intolerables. Estas son as cousas que pedimos en esa iniciativa legislativa popular. E necesitamos recoller 10.000 sinaturas. Podo decirvos que está tendo un éxito moi importante, que en todos os sitios onde intentamos recollelas, temos unha alta receptividade. Por iso non podemos dar máis que grazas, porque é para todas e para todos o que estamos pedindo. E vos animamos a que asinedes hoxe e sigades asinando cando vexades e animando a xente a asinar, porque é necesario. Vamos a levar ao Parlamento moito máis de 10.000 sinaturas que vexan que é posible ter outra sanidade pública. Unha sanidade pública para todas e para todos. Unha sanidade pública equitativa, donde todas as persoas teñamos o mismo dereito e a mesma capacidade para acceder aos servizos sanitarios, donde os profesionais da sanidade non estén derrotados, non estén desanimados, non estén sen folgos e sen capacidade de reacción. Temos que recuperar profesionais para a sanidade pública, porque efectivamente, cando vos digan non, é que non hai médicos de familia, non, é que non hai enfermería, non, é que non hai pediatras. A quen vos diga eso, tedes que preguntarles por qué. ¿Por qué non hai? Porque levan anos facendo unhas políticas que convertiron en moi difíciles de vivir as condicións de traballo que se fan en atención primaria. Mirade, os estudiantes de medicina no quinto ano rotan polos centros de saúde e ven como se vive e como se traballa nos centros de saúde. A inmensa maioría optan por facer especialidades que non teñen nada que ver coa atención primaria. Fuxen da atención primaria, porque as condicións de traballo que crearon son tan malas que ningún profesional pensa que pode desenvolver o seu futuro profesional nun centro de saúde. Por iso é tan importante que desde a cidadanía presionemos para que ese 25% orzamento que vos comentaban sexa unha realidade. Necesitamos, e é unha decisión política, non é un problema de cartos. O problema é que os cartos os gastan en outras cousas, en financiar os custes da privatización, en darlle os cartos ás súas empresas amigas, en lugar de reforzar os nosos centros de saúde. Pois nada máis, moitas grazas e decirvos que a loita continúa. Isto non é o remate de nada. Este é un paso máis pola recuperación da nosa sanidade pública, da nosa atención primaria. Grazas a todas e a todos.